Torrío de Arzúa, que lle mando un saúdo desde aquí, que hai moito que non vexo, contoume haberá 4 anos que en Arzúa houve unha muller que chegou aos 150 anos e hai constancia documental porque lle iban os netos cobrar a paja. Entón, non, foi certo, hasta que veu unha inspección, entón o neto doulle o carneo que inspeccionaba e dixolle, vamos a ver, usted ven cobrar a paja de súa aboa e usted ten 96 anos. Dixolo, súa aboa que ten 150. E dixolle, ou máis. E hasta aí hai constancia de que sí. 150 Sí. ou máis. Había un que quería ser ebanista, pero non todo o mundo vale para iso. Pero el tiña tanta ansia, dixo, eu vou facer un San Antón. E colleu así un pé dun castiñeiro que cortaran e puxos a labrar, a labrar. E claro, gastaba a madeira e non sacaba nada. Dicíanlle, pero é o santo, dixo, se está a aparecer. Se está, era a idea que el tiña, claro, despois quitar no desengaño. Dixeronlle, non, home, non, que o santo ten o que facer, non é que estea dentro. E entón el puxolle todo o interés, pero vían que non tiña disposición boa. Dixo, é que santo é, por animalo, non? Que santo é? E dixo el, se sae con barba, San Antón. E se sae sin ela, a Purísima Concepción. Non hai como ser conformes. Todo ten saída, todo ten saída. A ver, os santos son unha axuda para moita xente, pero según se porten. Non. Eu chamei xa a mañá, dixenlle, Amparo, quero que me contes e me deas permiso para contalo, que hoxe teño que ir ao lugar. É verdad que tedes 2 santos e que como un ano non chovía, pedísterlle para que chovera. E como se eu sin chover, díxomela así, un primo meu. Un primo meu dixo, ai, queredes calor. Colleu os santos e meteron no forno da cociña. E queimáronse, non de todo, pero queimáronse. Despois doulle lástima, retiráronos, e agora teñenos guardados nunha casa. Díxome a mí en que casa, non vos lo vou decir. Pero eu quero velos, eu quero velos. Pregunteille, ti acordaste que santos eran? Díxome, non, porque o nome onde tiñan posto xa o ten borrado. Pero un apunta a barba para baixo. Pero non sei cal é. Pois resulta que Evaristo Novo, da Casa da Torre de Fraxán, contoume unhas bromas que fixeran eles con isto da morte. E houve unha que a min particularmente me gustou moito. Cando a xente lle facía máis caso a estar xuntos, cavilando que poderlle facer a outro que vendo a televisión, saían cosas interesantes como que un ano xuntaron cartos e compraron unha caixa para un difunto que non había. Compraron a caixa máis fea de todas. Era unha caixa lacada en negro e tiña unha cruz dourada así no medio e foronlle a poñer de pé na porta da casa dun veciño que sabían a que hora chegaba. E o veciño chegou e estuveron 3 días buscando del polo Courel adiante porque non o topaban. Pero non lles bastou con eso. Colleron a caixa, foron pa outra casa, ali os tellados son de lousa, destellaronlle unha parte do garaxe e meteronlle a caixa dentro, de pé contra o fondo. Tamén sabían a que hora chegaba o dono. Levantou a persiana de entrar, meteu o coche coa luz larga posta e ao día seguinte contaba na taberna, decía, no, ir eu funme deitar. Pero ás 4 da mañá espertei e tiña a manilla da porta do coche na mau. Eso contábamos a min, ali, estando na Casa da Torre, nunha noite cenando. Pero contoume tamén unha cousa que si pasaba, que era que de cada casa, cando había un velatorio, mandaban mínimo a unha persoa, depende da cercanía, non? E casi sempre mandaban un neno
E casi sempre a maiores mandaban o que millor contaba da casa, para que fora escoitar os contos pola noite e despois á volta os trouxera e os contara ben. Entón, a el tocou ir unha noite a un velatorio e estaban todos ali na lareira, así os que estaban de fora, estaban de arredor, para non pasar frío, e dicía, a minha rabia que me daba era que os propios da familia do difunto estaban todos dormindo, e nós ali facendo o parvo, mirando para o lume. E o difunto daquelas, o millor tardaba a caixa en chegar día e medio, e ainda o tiñan derriba da cama. E a cama estaba arrombada no cuarto, así contra unha esquina. E tiña dúas velas acesas á cabeceira, unha a un lado e outra a outro. E el nunha destas mirou así para atrás e veu que se lle apagara unha vela, a que estaba contra a esquina das paredes. E dixo, total, po que ten que facer, chegalle ben a outra. Pero despois acordou o que decían os curas. E os curas decían, as velas acesas ao pé da caixa do difunto son o indicador do camiño do ceo. Tanto as velas acesas como os alciprestes que están plantados nos camposantos, por esa forma así direitiña que teñen. Claro, pensou el, se lle apaga a vela, igual non sabe pa onde ir. E queda tocando aquí o nabo. E entón que fixo? Colleu un pelo dunha xesta, collían as xestas para prender o lume, entón iban as metendo, xuntaban a punta, entón iban lle dando pa diante e iban ardendo. Entón colleu un pelo dunha xesta que estaba seco, prendeuna como se fora un misto grande e foi ao cuarto. Entón foi prender a vela, pero claro, cal foi o problema? Que casi lle chega. Fíxense ben, casi lle chega. E ese por que é un problema? Porque se ves que non lle chegas, xa non o intentas. Pero se ves que casi lle chegas, entón el... Pero non se daba conta que canto máis el se quería arrimar, o pelo da xesta máis se queimaba tamén. Entón el veña, e nunha destas, non se lle ocorreu mellor cousa que poñer así un xeón e o puxo na cama, saben? Pero daquelas as camas non eran Norma Block, como agora. Eran de metálico. E entón, claro, foi poñer o xeón e hostia. E caeu, pero non había distancia suficiente para botar as maus. Entón el botou, pero botou así os cóbados. E caeu o difunto de riba da barriga. E o difunto, con esa produción de aire, de gas, fermentación, como di meu amigo Guti de Zamora, entrou en fermiento. Pois claro, polos orificios que tiña, botou de golpe o aire así. E el dixo, nese momento dei un salto no aire e ao mesmo tempo que dei o salto dei a volta. O sea, fanse cargo, dar o salto e no aire, iso veuse en Matrix, pero antes... E cando, decía el, pousei os pés no chao, boteime a correr de cara para a porta da casa e dixenlle aos compañeros que estaban na lareira, marchade, está vivo. E decíanlles, como que está vivo? Dixo, ronca, carallo. E foi ese. E medio como a él... Hai que decir que ti todos os contos son basados en feitos reais. Claro, ¿no? eu non teño capacidade inventiva ninguna. Ti contanche Se eu as tuvera cousas. que inventalos non sería capaz. Pero a realidade sempre supera a ficción. Sin dúbidas. E isto pasou certo, se non traelo el aquí é que o diga. O morto. No, o morto non. Porque igual non estaba muerto.